A Asociación Cultural Peñas Boiro vai organizar unha cea solidaria o vindeiro sábado 8 de novembro en beneficio de ASANOC, a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. A cea celebrarase no restaurante Chicolino ás 10 da noite e o prezo da mesma será de 50 euros, do que se destinará o 10% a ASANOC. Este evento queríamoslo facer porque, como ben sabedes, este ano tuvemos a primeira andaina peñeira solidaria, que foi un éxito total, recaudamos 6.000 euros a favor da ASANOC. Entonces, pois queríamos esta primeira edición tamén dedicarlle a ASANOC. Así vamos a intentar ano a ano dedicarlo a unha entidade distinta, así porque ao fin e ao cabo hai que axudar a todos. Entonces creíamos este primeiro ano era o ano da ASANOC, por eso esta cena peñeira solidaria ya dedicamos a eles. Dende a ASANOC agradeceron o xesto de Peñas Boiro, xa que todo o que se recade na festa irá destinado a seguir prestando apoio e asistencia ás familias de nenos e nenas oncolóxicos. A ASANOC traballa a favor de todas as familias galegas que teñen un neno, unha nena con un diagnóstico de cancro, e realmente traballamos en todos os hospitais nos que se atende esta doenza e acompañamos de forma directa dende os propios hospitais. É unha das cousas que máis poño en valor, que no momento que teñas un diagnóstico deste tipo que rompe totalmente a familia, pois que poida haber alguén ali nese momento que nos poida asesorar e que nos poida indicar por que camiño, que podemos facer para ter unha tranquilidade nos próximos meses que se prevén complicados. A actividade conta ademais co apoio e colaboración do Concello de Boiro. Nós simplemente, poñer como sempre o noso gran area en estar en colaboración e en axuda das nosas asociacións culturais de Boiro e, como non, as asociacións sociais que temos no noso Concello ou que fan un traballo tan importante como é, en este caso, a axuda non solamente ás persoas enfermas, aos nenos e ás nenas que podan padecer esta enfermedade, sino tamén o apoio psicolóxico, sobre todo, ás familias que non saben como abordar cando se lle dá unha noticia tan malísima e tan desgraciada como é a do cancro dun fillo ou dunha filla e que non se sabe moi ben por onde atallalo.